El que me he equivocado he sido yo. Creí que cuando descendimos iba esto ser un frontón, llegar a tercera división y ascender. No ha sido así y este año me he vuelto a equivocar. O sea, llevo muchos años en esto, pero tengo mucho que aprender. Bueno, gracias por atendernos, presidente, que saia adelante por lo menos este club. Gracias. As palabras do presidente do Racing de Ferrol, Isidro Silveira, a ver como reacciona o equipo, como reaccionan os xogadores e, sobre todo, a afección do Racing de Ferrol aquí na Malata despois de 2 derrotas consecutivas, de que o equipo quedara prácticamente descolgados de ascender das opcións de ascenso e fronte unhas Pontes que está a vivir, iso sí, o seu mellor momento, o equipo de José Luis Lemos. A primeira chegada do conxunto Pontes á área do Racing de Ferrol, unha falta ao borde da área. Bosa, como dicimos, accionaba o capitán do conxunto Pontés, terceiro gol de Bosa esta temporada, o partido que se pon a favor do conxunto visitante dunhas Pontes que, como dicimos, chega no seu mellor momento, leva 4 xornadas sen perder, 4 xornadas ademais sen recibir goles, un gran momento do conxunto de José Luis Lemos, e a ver como reacciona o Racing de Ferrol, queda todo o partido por diante, os primeiros asubidos dende a bancada xa o recibiu nada máis saltar o campo, asubidos mesturados con disparo de Bosa ao centro de Bosa, saca en primeira instancia a defensa do Racing de Ferrol, afastando o perigo conxunto verde. Dicíamos esa reacción do Racing tímida polo de agora, si ben é certo que o conxunto ferrolán o que está a gozar da posesión do balón, buscando tentando esas chegadas, por momentos visitando a área que defende o porteiro Simón Cabarcos, pero por agora sen eficacia, sen precisión, a hora de disparar a porta, crear xogadas de boa finalización, moi centrado atrás o As Pontes. Non en van, xo comentábamos na anterior conexión, o conxunto de José Luis Lemos leva 4 xornadas sen recibir ningún gol. O disparo de Pablo Rey, o poste, disparo o poste de Pablo Rey, ese disparo de lonxe, a mellor oportunidade do conxunto ferrolán. Aplaude a bancada, chega neste minuto 18 do primeiro tempo o disparo de Pablo Rey, aí temos nas pantallas o capitán racinguista, o máximo goleador do equipo, 5 goles leva Pablo Rey esta temporada, aí estivo preto o que sería o gol do empate na Malata, con esa ocasión do Racing de Ferrol e o As Pontes que segue mandando no marcador. Despedímonos ata a vindeira conexión, son 18 minutos que levamos neste campo ferrolán. As Pontes que vai sacar un córner. Patricia. Así, aí está o disparo de Bosa ao centro de Bosa, saca en primeira instancia a defensa do Racing de Ferrol, afastando o perigo conxunto verde. En directo comeza este segundo tempo na Malata, segundo tempo entre o Racing de Ferrol e o As Pontes, tras unha primeira metade na que o As Pontes sorprendeu os 4 minutos, adiantándose no marcador, un magnífico lanzamento de falta, xogada a balón parado, unha luva nos pés a que ten Bosa, o capitán do conxunto pontés. Bosa enviou o balón á escadra da portería que defende Marcos Balín e marcou, como dicimos, ese 0-1 no minuto 4, o gol que aínda impera no marcador. Despois dese tanto visitante, o Racing de Ferrol buscou unha reacción, o cando máis preto estivo dela foi no minuto 18, poste da porta que defende Simón Cabarcos, e despois diso foi o As Pontes, despois deses momentos de tanteo foi As Pontes, lonxe de reaccionar máis o Racing, o que o As Pontes foi collendo de novo o ritmo do partido, chegando con máis perigo, nova oportunidade de Bosa a balón parado e, como digo, o Racing de Ferrol sen amosar eses visos de reacción. Moita bronca na Malata cando se retiraron os xogadores do terreo de xogo e agora, como dicimos, acaba de comezar este segundo tempo. Pois, aínda que agora vemos como o balón o ten, estaba Sergio Arias aí loitando na área, pois o certo é que neste segundo tempo parece que o conxunto local, o Racing de Ferrol, está amosando un xogo un tanto máis consistente. O técnico Xosé Manuel Aira pasou nunha disposición táctica inicial que tiña un 4-3-3 a un 4-4-2, e semella que, como digo, o equipo semella estar un pouco máis asentado, tentando con maior calma chegar á área rival. Olle agora o remate dende a frontal da área, chegaba o balón aí a Pedro García, o balón que lle servía a Rafa Mella, remate de Pedro García que foi
directamente fora, prepara mentres o seu primeiro cambio o Aspontes, e cada José Luis Lemos vai responder tamén a ese cambio táctico que realizou Aira, pero como dicimos, este Racing que seamos un pouco máis consistente neste segundo tempo, ainda así, sen chegadas, sen disparos a porta, alén deste disparo dende loxe agora de Pedro García, minuto 10 do segundo tempo, segue vencendo Aspontes, co gol de Bosa do minuto 4 de partido, a Racing de Ferrol 0, Aspontes unha malata. Así é, ollo esta acción, ollo Camate na área, revírase Camate, cae, algúns xogadores que reclaman falta por parte do Racing de Ferrol tímidamente, o árbitro di que o balón foi fora e que hai saque de esquina, queda Camate tumbado sobre o terreo de xogo, vai interesarse por el árbitro tamén Elvis, en principio semella que non vai ter problemas en continuar. Se na anterior conexión dicíamos que o Racing neste segundo tempo semellaba ter un pouco máis de consistencia que na primeira parte, que estaba máis sólido ese carácter consistente do equipo, o Aspontes cada vez vai gañando metros neste terreo de xogo, e aí temos esa nova incorporación do conxunto pontés, era Luis Coedo, consegue roubarlle o balón Juan Martínez, pasan os minutos na malata, no minuto estamos, o Racing non dá reaccionado ante ese gol que marcou Aspontes no minuto 4, era Camate, agora quería facerlle ese pase entre líneas a Rubén Pérez que o segundo que entrou de refresco no Racing de Ferrol, entrara ao remate do primeiro tempo Elvis por Ernesto, Rubén Pérez acaba de entrar por Rafa Mella, que se estaba a mostrar moi experto en ataque, pero quiso xixinar esa zona Xosé Manuel Aira. Ollo este centro agora de Sergio Arias, sen oportunidade para chegar o dianteiro visitante, minuto 22 do segundo tempo. Na malata segue vencendo Aspontes. Despois dun partido que estaba perdendo o ritmo, aí chega un gol que pode espertar os dous equipos. O Racing de Ferrol consegue empatar, marcou Elvis, unha acción na área, o xogador recibe o balón, revírase fronte ao central Rochela e consegue cruzar un disparo que atravesa, que cruza a... que defende Simón Cabarcos. Empata o Racing de Ferrol no minuto 32 deste segundo tempo cun gol de Elvis e o quinto do xogador que chegou de recuperación, de reacción. Sería a terceira vitoria consecutiva do conxunto pontés, a terceira derrota consecutiva do Racing de Ferrol, ia ser moi dolorosa, pero vimos como finalmente nunha acción individual de Elvis o conxunto verde conseguiu empatar, e a ver que sucede nos vindeiros minutos, porque ainda queda algo menos dun cuarto de hora para que rebate este partido. Vemos como Aspontes ten ganas de facerse con máis e o Racing parece agora azuzado por ese gol que marcou ese home. Gol de Elvis, el mesmo agora conducindo o balón no vértice da área, paso o balón a Pablo Rey, combinando de novo entre os dous xogadores. Agora houbo erro de Elvis, quiso deixar atrás ese balón, pero o único que tiña nesa zona eran xogadores do Aspontes. Incorpórase agora o ataque a Antonio, deixáballe o balón na área un compañeiro, recupera o Aspontes, contragolpe dos de José Luis Lemos, Bosa asistindo a banda David Amado en fronte del Carlos, David Amado quería escorar, topase con Camate, activo como sempre o xogador africano Camate, dianteiro centro, pero que adoita intervir en accións como esta, en retrasar a súa posición para axudar nas coberturas defensivas e, como neste caso, para recuperar un balón. Continúa con el agora Juan Martínez, con Pablo Rey, os xogadores ferrolanos combinando, reclama falta o capitán racinguista, o balón segue aí, lei da vantaxe, Juan Martínez, Juan buscando a Rubén Pérez, chega o balón ao centro da defensa das Pontes, vai fora, balón, pero o Racing de Ferrol que vai facer o 6 terceiro último troco, vai entrar Óscar Céspedes por Camate. Minuto 35, quedan algo máis de 10 minutos na malata. O balón a Pedro García, xogando e vai selle fora, remata, así dicimos, chegado o tempo cumprido, 5 minutos en engadir ao árbitro, os 45 deste segundo tempo. Ferrol e o Aspontes, un Aspontes que comezou adiantándose, vencedor no minuto 4, gol que marcaba Bosa de falta directa, fermoso lanzamento do capitán do Aspontes, un balón ao que non puido chegar Marcos Balín. Durante 73 minutos o conxunto de José Luis Lemos foi gañando, 73 minutos facéndose
ilusións con eses 3 puntos que tiña, pero no minuto 32 do segundo tempo o Racing conseguiu empatar, marcou Elvis unha xogada persoal na área, revirouse e fronte ao central Ochela marcou e rematou coa imbatibilidade 10º nos últimos partidos, con empate que ollo a clasificación a que queda.